casi todos estabades o mes pasado, pero non todos, porque creo que vos todo moi bon estado, desde o mes tampouco. E, en todo caso, como isto é infrecuente, facer unha segunda xeira dunha conferencia, pero creo que a ocasión merece e todos quedamos outro día coa idea de que había que repetilo. Entón, volvo a presentar para que non conoza ben a Alfredo Macías, que é un colega de Historia Económica, profesor neste momento na Universidade de León, pero bastante itinerante na súa formación, con un periplo así por Madrid, por Santiago, por León, e que seguramente seguirá por outro sitio, que pasa da economía aplicada á historia económica, porque sabe mellorar, en vez de mellorar, ainda que non sempre presen eso do historia económica, e que, bueno, traballou con nós, colaborou con nós, e colaboramos na Rede Revolta, sempre nos conocimos, ainda que crea que non tuvo moito que ver con pensar algunhas cousas do seu arranque, da súa orixe, do seu grupo de investigación, que é o Mixa Carmona e o Chus Giraldo, etc. por aí tamén, e que, bueno, está aquí podía estar por moitas cousas, está fundamentalmente por dúas. Unha, porque quería, a raíz de que nos quixéramos que estuvera neste seminario, quería falar de algo que a nós nos interesa, que foi o que falou outro día, que é a cuestión do campesiñado, e é algo no que leva tempo traballando, que é unha visión diferente do campesiñado, un pouco máis endóxena, e bueno, vinculado ademais a todo o debate da Revolución Soviética e a todo o debate do marxismo e do leninismo, e a ese gran debate que hai sobre o mundo rural e marxismo, que está en Kautsky, que está en Lenin, e que nos permitiu outro día avanzar en debates que son moi clásicos para algúns de nós, para outros son menos coñecidos, pero que teñen que ver, bueno, con os elementos sustanciais da construcción do mundo contemporáneo en Europa, en América e en Asia, por lo menos. Xa non digo máis certo. Pero outra razón é que todo eso se enlaza con un libro interesantísimo que acaba de facer e que tamén, digamos, deso tamén nos falou, porque, de paso, en realidad eu quería que nos falara a autoridade das dúas cousas, e nos falou das dúas cousas, e logo, sobre todo, no debate, que hai unhas dúas cousas. E ese libro trata sobre o colapso do capitalismo tecnolóxico e nos introduce nun debate que, aínda que non ten que ver coa conmemoración e co aniversario de Marx que se fixo no ano 2018, sí que enlaza un pouco con eso tamén, me parece, porque é unha especie de volta ao Marx esquecido, tanto ao Marx material e das forzas productivas como ao Marx político, ainda que nese debate está moi claro onde se sitúa. Pero o que quero dicir é que ese libro, aos que traballamos en cambio tecnolóxico e tamén en mundo rural, xustamente nos permite enlazar dúas cousas fundamentales. Unha, os suxeitos, as persoas, os colectivos, as sociedades, as clases, o campesiñado, e, por outro lado, algo que cada vez no mundo de hoxe vemos que é máis importante e do que xa falaba don Carlos, que ten que ver precisamente das forzas productivas e dos cambios tecnolóxicos. E nese libro do capitalismo tecnolóxico, do colapso do capitalismo tecnolóxico, dunha forma bastante infrecuente polo rotundo e bastante infrecuente polo contundente, plantexa, digamos, cales son os límites dese capitalismo, despois de definilo, e, digamos, en que consiste ese colapso, que xa estaba anunciado e xa estaba, digamos, na propia xénese da interpretación do capitalismo por parte de Marx no século XIX, e que é o que fai reinterpretado hoxe a luz do presente e como é o historiador. En ese sentido hai unha mirada histórica e unha forma de pensar o presente históricamente que a nos resulta moi interesante, e que outro día foi tan interesante que deu lugar a un debate que houve que interrumpir porque se teña que ir a dar clase. E entón hoxe vamos a facer o seguinte: el que chegou así un pouco apurado tamén, para que se segue, é un sosegado, non ten problema. Vai facer unha breve introducción para retomar o fío. Eu teño notado aquí onde quedamos o outro día, e desa forma, unha vez que faga a primeira introducción para retomar o fío, pois reiniciamos o
ou continuamos o debate onde quedara con algunhas preguntas pendentes que eu xa teña anotadas, e a partir de aí continuamos o debate. Por lo tanto, máis que unha exposición, vai ser unha breve exposición de un cuarto de hora, 20 minutos, o que a ti che parece necesario, e logo retomamos o debate do outro día, que en realidad é o que para o que estamos hoxe aquí. Pois listo, cando queires. Muchas gracias outra vez por la invitación, por la asistencia al seminario. Como decía ahora Lorenzo, vou intentar recoller a mellor algunhas, un pouco o resume do que falamos outro día e podemos retomar entón o debate máis ou menos como deixamos outro día para eu creo que hoxe realmente o que podríamos facer máis entrar a debatir cuestións máis que críticas ou comentarios, aspectos que se quixeran desenvolver en maior medida. Bueno, a reflexión que se planteaba outro día tiña dous niveis, un nivel categorial e un nivel máis, se queremos, fenomenolóxico, pero que estaban unidos entre os dous. Por un lado, o problema da relación entre a forma-valor e a forma-comunidade, a cuestión do papel da forma-comunidade como antagónica coa forma-valor, que sentido tiña eso na elaboración teórica de Marx, máis alá de falar dun Marx tardío que descubriu as comunidades ao final da súa vida e que abandonou o capital, porque realmente eso non tiña moito que ver con este descubrimento que estaba facendo do papel da posibilidade de chegar, digamos, a unha sociedade comunista así, desviándose do capitalismo, que é o debate co populismo ruso. Máis alá desto, que é unha interpretación bastante canónica na teoría marxista, especialmente a partir da obra de Schelling, e que ademais condicionou bastante este debate a evolución posterior dos estudos en materia de cambio agrario, de estudos campesinos. Máis alá desto, a visión que eu plantexaba no seminario do outro día era que en realidade non hai tal separación na evolución de Marx, o pensamento entre o que fixo no Capital, incluso no que fixo antes de escribir o Capital, e o que vai facer despois na final da súa vida cando entra en relación co problema ruso, a cuestión da comuna rusa como a persistencia dunha forma de organización social que tiña elementos sustancialmente antagónicos con unha sociedade rexida pola lógica do valor. Entón, en realidade, efectivamente, Marx se interesa pola comuna rusa por ese motivo, por o motivo de porque realmente ve que hai unha forma de organización social que é antagónica á forma de organización que ten a sociedade rexida polo valor. Estou esquematizando moito. Pero realmente eso tamén é parte da búsqueda de Marx, é dicir, Marx, desde os manuscritos de 1944, podese ver claramente que o que busca é a comunidade humana, que é basicamente o que poderíamos decir o comunismo. O problema que ten Marx cando escribe
cando empeza a pensar ese problema é que a comunidade, as formas comunitarias de organización social están prácticamente disoltas por unha relación social que é tremendamente antagónica e tremendamente disolvente desa forma de comunidade, que é a forma valor, a organización da sociedade a partir de productores independentes, aliados, que vinculanse entre sí a través das cousas, a través das mercadorías. A socialización, a organización da división social do traballo para cubrir as necesidades humanas faise indirectamente, non directamente, como nunha forma comunidade, a través do mercado. Entón, esa forma de organización social que é tremendamente antagónica coa forma comunidade e que ademais é históricamente a forma que disolve a forma comunidade de unha maneira máis eficaz, porque temos os imperios tributarios previos, os modos de produción anteriores, de tipo esclavista ou tributario ou feudal, sobre todas as diferentes variantes que hai, non vou entrar nese debate agora, pero o que temos é que os imperios tributarios se organizan como unha superestructura por encima desa forma de comunidade, pero non a disolva. A comunidade aldeana, por exemplo, os imperios tributarios permanecen aí, hai unha coerción de tipo extraeconómico, vinculado fundamentalmente ao exercicio do poder militar e da forza militar, pero non hai unha disolución da forma comunidade. A forma comunidade mantense subordinada a esas estructuras de poder a través de esa acción tributaria, do pago de tributos, pero non hai unha disolución desa forma comunidade. Realmente, históricamente, podemos decir que o capitalismo, como sociedade resida pola lógica do valor, é a forma que realmente, forma social que realmente é completamente antagónica e, ademais, é moi eficaz desde o punto de vista da disolución dese tipo de formas comunitarias. Ese é un cambio cualitativo e ese é eso que enfrenta Marx, porque Marx enfrenta a sociedades de Europa Occidental, onde esa forma comunitaria está desaparecida, está disuelta, de acordo? É dicir, entón plantea o problema da clase social. Entón, a partir de unha investigación, chega o problema de que esa relación social, que é unha relación social, o valor é unha relación social, de tipo antagónico entre dúas clases sociais, entre a burguesía e o proletariado, chega á conclusión de que é o proletariado que pode disolver esa relación social a través dun proceso revolucionario, pero que para él ese papel que xoga o proletariado é un papel de volver á comunidade. Non a mesma comunidade, obviamente, porque hai toda unha serie de problemas antropolóxicos e sociais que están vinculados. Non é un regreso á comunidade perdida, pero é o intento de que a clase se transforme en comunidade, a clase social se transforme en comunidade. Eso que está detrás do proxecto comunista, pero para él a búsqueda é a búsqueda da comunidade, que no capitalismo solamente é posible a través dunha revolución social por parte dunha clase social, que cuestione esa relación social, que é a relación social do valor do capital. Agora, atópase co problema de Rusia, onde esa forma social comunitaria non está disuelta. Ten unha evolución, porque, basta, ten textos moi interesantes, non ao final solamente da súa vida, sino nos propios Melundris hai un texto moi interesante sobre as formas comunitarias, as formas precapitalistas de producción. Pero, o sea, quero dicir con isto que é unha preocupación permanente de Marx, non é algo que se lle ocorreu ao final. É unha preocupación que está permanente nos pensares de Marx. E entón,
pois se enfrenta a ese problema, a cuestión o problema da existencia de formas en outras sociedades menos desenvolvidas desde o punto de vista capitalista, periféricas, no sistema mundial, que teñen un papel, o sea, que persisten, formas comunitarias de producción, persisten, tamén hai que decirlo, dunha maneira que non son as formas primitivas, son formas tamén contaminadas, pola lógica do valor, eso tamén hai que ter en conta, pero que persisten, que están aí, E entón, ese é un tema que evidentemente, desde esa perspectiva que falábamos antes, además lle interesa moito. De feito, aprende ruso, de feito, efectivamente, vai a dedicar boa parte do seu último tramo de vida a pensar moito nestas cuestións e a relacionarse moito con os sectores da inteligencia rusa que están máis proclives a enfrentarse ao régimen zarista, que era en este caso o populismo ruso, que é o populismo ruso, e toda esa reflexión en Rusia sobre os problemas do campesiñado e os problemas do mundo rural xa existía outro día, é para mí unha das correntes de pensamento máis interesantes dos últimos 2 séculos. A obra de algúns dos autores vinculados ao populismo ruso creo que está entre os camiños máis importantes do pensamento social destes últimos 2 séculos. Desafortunadamente, un pensamento bastante específico. Anticiparon cuestións moi interesantes do punto de vista das transformacións